Dende esta semana, as xestións municipais que se adoitaban facer na Casa do Concello deben realizarse no Auditorio Vello. A Brigada de Obras Municipal acometeu o acondicionamento destas dependencias para acoller os servizos municipais, mentres duren os traballos de reforma integral da Casa Consistorial, que implicarán o seu peche durante un ano aproximadamente. Esa obra implica que temos que trasladar a todos os servizos e a todos os traballadores e traballadoras do Concello a outra dependencia. Escollemos o Auditorio Vello de Ribeira porque reunía as características necesarias, non que era acoller a todo o persoal nun único punto para facilitarlle os trámites á poboación. Esa foi a nosa máxima a hora de trasladar ao persoal do Concello. As novas instalacións que temos no Auditorio Vello están, creo que, moi dignas. A Brigada de Obras do Concello de Ribeira, xunto con outra empresa, traballou de maneira excepcional. Eu quero agradecer ese traballo que fixo a Brigada de Obras porque sen a súa axuda, sen a súa implicación, non teria sido posible. E tamén agradezo o cariz que tivo todo o persoal do Concello de Ribeira a hora de colaborar activamente para facer ese traslado e minimizando as molestias á poboación de Ribeira. As obras da Casa Consistorial suporán unha notable mellora da eficiencia enerxética e da habitabilidade das instalacións. A mellora enerxética de toda a instalación e, ademais, de mellorar a habitabilidade para dar un servizo mellor ao propio cidadán, non? Nese sentido, as obras que están previstos facer na Casa Consistorial van a renovar toda a envolvente térmica, facendo unha galería para que o Concello de Ribeira teña unha eficiencia enerxética de alta calidade que vai permitir aforrar moitos cartos en sistemas de calefacción e tamén vai ver melloradas a súa habitabilidade, creando espazos moi acristalados con moita iluminación natural. Aínda que nun principio o proceso de licitación quedou deserto, o Concello introduciu unha serie de modificacións para axustar prezos, co fin de que a empresa adxudicataria executara a actuación co orzamento inicial previsto, evitando sobrecustos. O proxecto conta cun orzamento próximo ao 1 millón de euros, subvencionado con fondos europeos.